Chapela no concello de Redondela. A esta proposición non de lei presentouse unha emenda do Grupo Parlamentario Socialista para formular a proposición. Ten a palabra o señor Bará. Imos agardar que remate o éxodo de parlamentarios do Partido Popular, que seguro que van manifestarse contra os orzamentos do Estado. Van manifestar Vaya cuestión, o seu malestar. No, é que Pez. supoño que, como íamos falar de cousas que teñen, que teñen que ver coa Consellería de Educación ou que teñen que ver coa Consellería de Ordenación do Territorio, que lles interesará aos seus responsáveis. Pero bueno, Pero vamos alá, pero empeza a falar deso logo, veña. Imos alá. Delle. Ben, eu quero... Silencio, por favor. Silencio. Sí. Silencio. Vamos a deixar. Quero comezar saudando os representantes veciñais da parroquia de Chapela, que son a representación dun colectivo formado por a Asociación Veciñal, por a Comisión de Afectados polas obras de ampliación, pola comunidade escolar, por todos os colectivos da parroquia que levan anos loitando, defendendo o que é xusto, e grazas precisamente a esa loita, a esa mobilización, estánse conseguindo algunhas cousas e moitas máis aínda que quedan por conseguir, e das que imos falar hoxe aquí. Estamos a falar dun tema que afecta a unha parroquia que ten moita poboación, que está xusto na entrada de Vigo, limitando con Teis, entre Rande e Vigo, e que está sufrindo as consecuencias dunha ampliación da ponte de Rande que foi aprobada no seu día co beneplácito dos dous partidos maioritarios, tanto por parte do Partido Popular como polo PSOE. O proxecto concretamente apoiouse na época do ministro José Blanco e está provocando unha auténtica desfeita na parroquia de Chapela, tamén en Trasmañó e na zona de Teis, cun impacto brutal tanto desde o punto de vista ambiental, económico, social e humano durante a realización das propias obras, como é lóxico, polo movemento de maquinaria pesada, polos ruídos, por as vibracións, polo tráfico, e tamén as consecuencias que vai ter xa a medio e longo prazo se non se corrixen eses impactos negativos nunha zona que é plenamente urbana, que ten moita poboación e na que hai moitos equipamentos públicos de centro de saúde, centros educativos, a igrexa parroquial, espazos públicos de lecer. E a realidade é que isto non é todo, que chove sobre mollado, porque a parroquia de Chapela podemos denominala sen excesos como unha auténtica parroquia mártir, porque ao longo do tempo, ao longo de décadas, foi prexudicada por un sinfín de infraestructuras que atravesan, que dividen, que rompen a parroquia desde o ferrocarril, a estrada 552 ou a propia AP9 desde a súa construción e agora con esta ampliación, que digamos que supera xa todos os límites de posibles afeccións, molestias e impacto negativo. E isto fai necesario, segundo o noso entender, a aprobación dun plan específico de actuacións que lle competen fundamentalmente ao Ministerio do Fomento e tamén á concesionaria da autoestrada para intentar, por un lado, minimizar, correxir os impactos negativos que ten esta infraestructura, que nós defendemos que non se debeu facer, que non era necesaria, pero a realidade é que agora xa está moi avanzada na súa obra. En segundo lugar, para intentar aproveitar esta actuación para mellorar a calidade de vida na parroquia, para crear novos espazos públicos, para crear novos equipamentos que necesita a parroquia de Chapela. Por lo tanto, un plan de actuación articulado nun conxunto de medidas que nos resumimos nas seguintes. En primeiro lugar, parécenos que é imprescindible aproveitar esta oportunidade para acometer xa definitivamente a supresión da peaxe entre Redondela e Vigo, e dándolle carácter de circunvalación a ese tramo da autoestrada, e que se debe ademais complementar con outra actuación pendente que é darlle tamén carácter urbano ao treito en Teixa, no barrio de Teis, da autoestrada entre as Torres de Padín e a cidade de Vigo,
que permitiría desviar grande parte do tráfico pesado que agora atravesa a rúa Sanjurjo Badía. Esta, ademais, é unha demanda compartida polos concellos de Vigo e de Redondela. No Concello de Redondela foi obxecto, ademais, o tema da supresión da peaxe, da aprobación dunha moción unánime a iniciativa do BNG ao comezo deste mandato, polo tanto, ten o respaldo de todas as forzas políticas, conta tamén co apoio dos colectivos sociais, tanto de Redondela como de Vigo, e significativamente dos de Chapela, conta tamén co apoio do Círculo de Empresarios, dos transportistas, en fin, a propia Xunta de Galiza parece ser que tamén manifestou a súa intención de xestionar e de apoiar esta iniciativa. Por lo tanto, pensamos que se dan todas as circunstancias para enfrentar e acometer esta actuación, que ademais permitiría facer outra actuación que sería absolutamente fundamental para mellorar a calidade de vida da parroquia de Chapela, que é a urbanización con características de rúa urbana, polo tanto, e non dunha estrada, non dunha carretera de paso da Nacional 552 ao seu paso pola parroquia de Chapela e polo núcleo urbano de Chapela, que é posiblemente a que ten maior impacto nestes momentos na calidade de vida da poboación. Temos que ter en conta que unha vía pola que pasan diariamente máis de 15.000 vehículos, que é unha barreira que divide en dous o núcleo urbano, que é prácticamente imposible pasar dun lado ao outro, máis que polos pasos de peóns e polos semáforos habilitados. Por lo tanto, ten unhas características que a fan moi agresiva, moi hostil, e que complica moito a convivencia e a calidade de vida nesta zona. Por lo tanto, é outra actuación absolutamente prioritaria. E débese, neste caso, evitar erros anteriores, porque xa se fixo algunha actuación, por exemplo, na zona de Trasmañó, cunha senda peonil de pouco máis de 1 kilómetro, que realmente non é a actuación que se debe facer nestes tempos en canto a mellora da seguridade viaria e da accesibilidade, na que se investiron 200.000 euros con un resultado, eu creo que moi cativo. En terceiro lugar, parécenos imprescindible tamén acometer xa dunha vez, e sen máis demoras, porque xa pasou moito tempo, a cuestión de medidas contra o impacto acústico da autoestrada. No ano 2012 xa se aprobou un mapa de ruído que identificou na zona de Chapela, na zona de Teis, os puntos con maior impacto acústico de toda a autoestrada AP9. Estamos a falar de máis de 15.000 persoas afectadas e máis de 5.500 vivendas afectadas por esta situación. Hai un plan de actuación, fíxense, desde o ano 2012, que está aprobado este mapa de ruído, ainda non se fixo nada. Eu creo que agora xa non se pode agardar máis, débese acometer ese plan de actuación, débese comezar pola parroquia de Chapela, débese comezar pola zona de Teis, coa instalación de pantallas ou de sistemas de protección contra o ruído, e tamén de medidas como, por exemplo, un pavimento que permita absorber o ruído e minimizar o impacto. Xa digo, débese facer xa canto antes e non agardar máis, porque os veciños están soportando esas molestias. En cuarto lugar, outra das cuestións fundamentais que hai que acometer, a construción dun novo colexio. Dentro da afectación que teñen os espazos públicos, os equipamentos públicos e os centros educativos, o instituto e o colexio son os máis afectados. O colexio da Igrexa, desde logo, é con diferenza o máis afectado polas obras. Neste momento, coa ampliación do terceiro carril, podemos decir que a vía está prácticamente a 1 metro, que se pode tocar coa man desde ese terceiro carril. Por lo tanto, están soportando a impartición da docencia nunhas condicións absolutamente insoportables. E foi, hai que decirlo, grazas á presión social, á presión dos colectivos veciñais, á presión, sobre todo, da comunidade escolar do Colexio de Chapela, que se conseguiu un compromiso que se concretou despois nun acordo entre a Audasa, Fomento e o Concello para trasladar ese centro a unha nova parcela de 33.000 aproximadamente metros cuadrados no lugar de Cidadelle. Pero ben, ese acordo foi do ano 2015, 31 de marzo de 2015, pasaron xa máis de 2 anos e pouco se fixo, a verdade, para viabilizar, para efectivizar ese acordo. Resulta que o mes pasado, no mes de febreiro, había unha manifestación prevista para o venres 17 de febreiro e, curiosamente, desembarcaron ali o conselleiro que tivo que marchar de Educación e a conselleira que tamén tivo que marchar, deben ir aí a facer o rendezvous, non, cos deputados e deputadas, pois resulta que foron ali 2 días antes para anunciar que xa tiña unha solución para a recalificación dos terreos e que
ben, pasaran 2 anos. Eu creo que as cousas teñen que ir máis rápido. Xa se podían estar as obras empezadas porque hai os terreos, hai o diñeiro que pon a Audasa e só falta que se faga a recalificación dos terreos, que é unha competencia da Xunta e que non pode demorar máis. Non nos poden decir que vai tardar 8 meses. Nos propoñemos nesta iniciativa que as obras comecen este ano e a este ritmo non van comezar este ano. Tampouco se vai cumprir ese compromiso a este ritmo de que o colexio estea en funcionamento no inicio do curso 2019-2020. E tamén, en este sentido, aproveito para decir, porque estaba preocupado por iso o señor Losada, que lle imos aceptar a súa emenda relativa a unha cuestión que nos parece de sentido común e que defenden tamén todos os colectivos veciñais e comunidade escolar, que non se abra o terceiro carril en tanto non estea construído o novo colexio e trasladada a actividade docente ao novo centro, porque sería invivible, xa o é agora, ter ese terceiro carril pegado á parede do colexio. E, ademais disto, hai tamén unha demanda de construir unha escola infantil, un novo equipamento no que habría eses terreos adquiridos por Audasa, no que hai sitio abondo, porque o colexio tería unha ocupación de aproximadamente 10.000 metros cuadrados e, polo tanto, pedimos a Xunta de Galicia un compromiso tamén nese sentido de que aposte pola construción dunha escola infantil. E tamén hai outras cuestións que poden parecer maneiras, pero tamén son importantes, que é o mantemento do servizo de correos na actual ubicación, mentres non se consiga unha ubicación alternativa nun edificio público. E en fin, con respecto ás emendas presentadas polo Partido Socialista, imos aceptar a que fai referencia a Trasmañó, a conexión, a mellora da ponte de conexión con Trasmañó, que tamén corresponde a unha moción aprobada polo Pleno no mes de novembro do ano 2015, e no resto das emendas na que fai referencia ás expropiacións. Remate, por favor. Sí, no que fai referencia ás expropiacións, pensamos que é unha cuestión delicada que habría que afrontar, eu creo que con un texto mellor diferente. Tamén a que fai referencia ao patrimonio histórico. En todo caso, para concluir, o que pedimos aquí é que se faga o que podríamos chamar un plan Chapela. A parroquia de Chapela sufriu numerosos agravios, sufriu numerosas injustizas e agora está sufrindo unha de gran calado. Por lo tanto, esa adversidade pensamos que pode ser unha oportunidade para facer ese plan Chapela, para facer ese plan de investimentos, para que haxa vontade política para levar a cabo, para que haxa firmeza tamén por parte da Xunta de Galiza para leválo a cabo. E esos orzamentos que non vemos nos orzamentos xerais do Estado. Moitas grazas, señor Bará. Ten a palabra por parte do Grupo Parlamentario Socialistas de Galicia o señor Losada Álvarez. Por favor, lle prego a xente que está no público que non... por favor, o artigo 109, invito o... Por favor, invito, segundo o artigo 109, a desaloxar a estas persoas. Un momento, señor Losada, xa lle dou a palabra. Moitas gracias. Pasamos entón á seguinte intervención. Señor Losada, cando queira vostede. Moitas gracias, señor presidente, señorías. Bueno, quero empezar cunha declaración menos solemne e logo unha máis solemne. A primeira é que en absoluto me molestan os meus zapatos, levo moi cómodo nel 53 anos. E a segunda é que os deputados socialistas e creo que os deputados da esquerda neste Parlamento sabemos todos o que é o Instituto Nacional de Estadística. Todos. Eu non sei o resto. Os da esquerda, todos. Antonte faleceu Giovanni